Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Sofá de alugueiro. Ola, Farelo, xa estás de volta. E logo traballo na escola de paracaidismo. Iso deixeino. Pensei que sería unha boa oportunidade, pero non sabía que tería que facer de paracaídas. ¡Oh, mi madriña! Para que te sintas mellor podías traerme un xeado de centeo. Vai ti, Stevie. Estou mallado. Quero gozar do privilexio de ter os pés na terra e botar o resto do día sentado. Non te movas. Vaslle estragar o plástico. Vendín o sofá. Que dis? Como que vendíchelo o meu sofá? Deronme unha morea de cartos. Un panoco pagou unha fortuna en Trigonet por este saco de pulgas. Mira, 2000 bolocos. Xusto que nos fai falta para pagar esa multa. Que multa? Señor Otomán. Son Osmar, señor Max. Como sexa? Vouche poñer unha multa. Segundo os estatutos da comunidade, está terminantemente prohibido plantar trigo ou outro cereal no xardín infantil. Pero eu non... Stevie! Que pases un bo día, señor Osmond. Xa estou farto. A quen raio lle vendíchelo o meu sofá? A un estranxeiro, un fulano de Trigonistán. Non, Trigoslovaquia. É un deses países dos pancáns. Debe ser o tipo que comprou o sofá. Dobrý den. Boží Torilava. Bos días, xente. O meu nome é Ada, Tor Ada. Torrada. Non, Tor Ada. Duas palabras separadas. Hola, eu son Osmar e este é Stevie. É o fulano do sofá, non? Xusto. Onde está o sofá? Perfecto. Tor pasará o mellor mes da vida aquí, deitado. Pero non viñas para levalo. Non! Alugar o sofá para pasar vacacións. Axencia de viaxes Cadeiraski. Aluga un sofá en calquera lugar do mundo. Stevie, ti non vendíchelo o sofá, arrendáchelo o sofá. Claro, para iso servía o botón de alugar. Ei ti, baguette de camisa azul. Vai buscar xeado de centeo dobre con chocolate e crema para mí. Eu? Estás falando comigo? Bule, Steffi! Steffi. Señor Thor, temos que falar. Stevie pensou que lle estaba vendendo o sofá, non que lle alugaba a un turista. Non son turista, son Tor Ada. E teño dereito a sofá. Pago. O teu xeado, cara lavada. Oh, vainilla, odio vainilla. É igual. Sabes, Steffi, asemellaste moito a Cascuda. Thor non quere xeado. Agora Thor prefire facer tour para visitar a cidade. Aborrezo os cara lavadas. Acouga, Stevie. Que acougue. Ese fulano colleu unha camisa sen pedir permiso. De quen é a camisa? É miña, Stevie. Vale, ese fulano colleuche a camisa que che collera eu sen permiso. Stevie, Osmar, hola. Quen é este? Eu son Thor. Enchanté. Que mozo tan educado. Thor aluga sofá a Osmar e Steffi. Son Stevie. Stevie! Non sabía eu que se alugaban os sofás. Que idea tan peculiar. Ai, a xente nova, non sei onde imos chegar.
Thor paga 2000 bolocos para passar vacacións en sofá de home cadrado e home con cara de cascuda e visitar inesquecible cidade. Voulle dar eu algo inesquecible a este ocupa sofás. Así que Thor vai botar un mes na nosa casa vivindo no sofá. Se antes non lles miúzo a codia. Hola, Thor, que che parece? A Thor parece vergonza. Animais privados de liberdade en malas condicións por sistema opresor. Pobres animais. Son seres vivos, non xoguetes de xente. Xente mala como a ti. É un cumprimento ou un insulto? Fora! Sodes libres, camaradas! Fora! Fora! Ai, estás todo ou que? Osmar, sácame daqui este chalado! Silencio! Pero xa rematou visita. Só isto. Thor non viu o centro comercial. Thor, por hoxe xa nos complicache la vida abondo. Thor quería ir salón recreativo, quería xogar videoxogo. Non hai videoxogos en Tricoslovaquia. Está prohibido. Amigo meu... A ver, amigo igual non. Non tás por que chorar por iso. Creo que teño a solución ao teu problema. Ah! Hey, Osmar, vanme reventar a Pan Station. Levan 8 horas xogando. Non sabemos que facer con este petapouco, Bob. Aguanta un chisquiño máis. Ninguén gana a Thor en Angry Broas. Estás perdido, Steffi. É rebanda de pan con mofo. E ti, cara de amorodo, sabes xogar a isto ou és perdedor como a este daqui? Estásme desafiando, torrada. Ninguén pode con Thor. Thor é invencible no xogo de Angry Broas. A miña Pan Station. Por qué? A túa Pan Station debía ser pirata. Sempre mellor comprar produtos orixinais, cara de amorodo. Xa buscaremos o xeito de che pagalo a maño. Non fales por min, Osmar. Cos. Temos que desfacernos deste tipo. Non te sulfures. Alugaches o sofá e temos que cumprir o trato que fixaches con el. A próxima vez, leo que pon antes de aceptares algo. Estamos? Hola, miña rula. Perdoe, señor, creo que me confunde con outra. Non me chamo Rula, chámome Xosi. Temos que desfacernos deste tipo. Nome de Thor é Thor. Son de Trigoslovaquia, onde non hai cousas tan bonitas como a ti. Hola, Xosi. Hola, e ti? De que país lonxano procedes? Son Osmar, do apartamento 303. Vaya, que cabeza! Non coñezo ese país. Thor sempre soñou coñecer Vila Almorzo. Contra! Eu tamén sempre soñei con coñecer Vilalmorzo. Que coincidencia! Que che parece se saímos por aí os dous? Claro, podemos ir a restaurante con comida típica de Vila Almorzo. Boa idea! Que tal un restaurante con comida típica mexicana de Vilalmorzo? Vou torrar ese torrada. Temos que escorrentar ese chupón. A couga, home. Alugamos o sofá e temos que cumprir o trato. Xa non te acordas do que me dixeches? Iso é. O que? Que non te acordas do que me dixeches? Non, Stevie. Alugou o sofá. Pero se non hai sofá, perdemos de vista o chupón.
pode vender o sofá por 2000 bolocos. Mira, Thor, por desgraza, tivemos que vender o sofá para pagar unha multa moi elevada. Devolvemos os cartos do tempo que non botaches aquí e máis unha pequena gratificación. Thor botará de menos. A ti tamén, Steffi. A ti e a tua cara de cascuda. Un día sen ese na casa e síntome fresco outra vez. Hola, mozos. Como vai ese negocio de aluguer de sofás? O caso é que abandonamos ese proxecto. Fixestes ben. Menos competencia para min. Competencia? Sí, pareceume unha idea tan boa que comprei outro sofá para poder alugalo. Tive moita sorte e acaban de ocupalo. Alugouno. Steffi! Agora Thor pode pasar un mes en Vila Almorzo. Thor igual decide pasar un ano inteiro. Quen quere visitar só con Thor? Que lles pasa a estes tipos? Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non che ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.